pode acabar bo, porque eu non o vi máis que aquí a carrexar cervezas. E agora aí está de copas. Edu, ne? Tiño que probar un día. Mira, mira. Eso yo choro, Vicky. Ai, despois sí, robache. Non se enteraron. Eu xa lle dixo onte que eu aquí non facía máis que a carrexar vasos de cerveza. Ainda, O que é? pois máis así, Pero ten a será Juan, será por Ramón. pasillo. Ese carballo non dobla tan fácil. Ramón decía, ese carballo non dobla tan fácil, Eu, carai. Están na edade de disfrutar. Están moi ben. Nada do carallo, que perdíamos puntos. E eu, Ramón, non quería ter xente do bar. Estos nos quitaron. Manda, eso non temos moita atención, mando o enlace ao moitos pais que non. Que ben. Manda o enlace a Julián, que estar antes de pasar. manda yo a Julián. Sheila, desperte, que desperte. Carlita, non entras, Carlita. E ahora bastante,
A Roxa se está cabreando. Sí. Estar quentando que non podes tocar o balón. Eh? Estar quentando que non podes tocar o balón. Temos a fresita. Eh? Temos a fresita. Eu non mirei quen era o árbitro. Temos a fresita. Que é Fresita? César. César Fresita, lo que Porque, bueno, entre nunos a eles antes e no seu piña presa. Alba tamén lle tiraches como... Pois lle quedou... Había dous César, o pequeno eran os dous árbitros. O pequeno máis César. Sí. E este puña, cando lle dabas a guardar o número Sí, dele, que puñache Carla. César. Era César Fresa ou outro César. Ah. Ah, sí. Antía, portugués, de Portugal, Se lo pasado. número pasado. ¿Qué pasa? Claro, Antía. Voy a ganar Aroa. Extraña. Buena, Alba. Hai máis xente De Bueu. de Bueu que daqui. Aquí non estamos ni os pais dos rapaz. Estamos contados, eh? E acaba o terceiro unha chaparrada de Sí, pero chove, Sí, pero cada chove, vez que molla, estás molla. pillando. Sí. Recontra chega ata nós anda, ven para aquí que...
abro os ollos para falar contigo. Sí, no, meu cariño, ya, mi mago, claro. Temos o que dar, xa, pues, digo. Que tendes a miña Ainda edad? estou para outra tanta, Bueno, sí. A medio gas, ou menos. Tendes unha edad, xa non... Vai buscar un balón. Que me buscar, bro? A tua filla. Ah, Que Vicky, ves? Mira, bátelle aí. Bátelle aí nas Vai se nos palmas. quedar. Ai, mi má. Sanitario. Está abaixo o desfibrilador ese. Ai, Jesús. Aí. Qual fai falta? Non é desas? Estamos llenos ali á dereita, cuidado. Moi Moi ben, sí señor, estamos llenos ali á dereita. Miramos para a Miramos esquerda. para a esquerda. Sí, É que señor. se estes así, hombre, Sí vale. señor. Pois como, non sei. Porque eu tamén mirei. No, está atenta toda, esa non lle escapan, Non fajas unha cousa ben que eso non o ve, pero... Xa dixen eu que é máis afición do eu que Teña para. vermos, sí, claro. Non gritado. Bueno, se nos poñemos todos aí xuntos, pero bueno. Claro que estamos desperdigados. Xa está. Xa está. Pois non sei. Nin idea. Podo dicir que non sei. Sí, sí. Con que ollo pitará ese César? Con que está loco. Ai, mi madre. O do cu. Hoxe toca yo co do cu. Vamos, Carla. Vamos, Carla. Vamos, Carla, que monte. Hoxe vai no excedor. Está un día chuvioso. No, pasa ya, Aroa. Entra Aroa. Entra Aroa. ¿Qué te pasa aquí detrás? Entra Aroa. Entra Aroa. ¡Ay, Anti, coño! ¡Bien! Panema. ¡Tía! Mirar. Penalti. Uy. Perdemos o balón. ¡Hala! Home, normal, Iria, normal, é que pénsalo 3 veces, é normal. Fora.
Carla hoxe non está en monte. Joder. Entonces, claro, no sé. Pásaroa. Joder, é que non vos decidides. Ando, mira. A Carla hoxe non está en monte. Ah, claro, xe que non... Non vi. Vamos. Bien. Danos un ardón, ningún ni outro. Bien, Emma. Ai, cuidado, que non se pase. Joder. Deja tiempo, carajo. A meter vir ao baño, que non quise vir de volta. Isto hoxe promete, non quería berrar, pero vou ter que levantar a voz. Se me queda pouco. Este non é o compañero de hoxe, o entrenador. Sí. Sí. Foi a Carvalho, por eso. O incondicional. Ah, títulos. Que velocidade vos, escoitabas a lama. Sí. A ver se están as xogadas que lle manda ahora o entrenador. Ai, Vale, ven, vamos, chicas. Non sale, pero polo menos facer o que hai que facer. cuidado, Antía. Sigue, sigue. Ala. Ala. Entra. Joder, Anti. Vale, Antía, veña. Dios. Antía. Bien, Emma. Sí, para dela. Todo no posto. Dá no posto, bro. Van a tomar.
Bien, Elena. Tira. Uy, Tania. Bien. ¡Vamos, chicas! ¡Ay! ¡Baixamos, vamos! ¡Sigue, Elena! Caramba. ¡Ey! Arreal. ¡Cuidado, chicas! Mira tú. Ay, qué circulancia, por Dios. Joder, me tienes que dejar más, macho. Ei, Dios, que outro día moveche. Movo pé, tía. Puto vicio, xa fixo antes, joder. Miola. Ai, Antiña, que é a tua oportunidade. E dedicoulle, Cuidado, Antía. Mira, tienes aquí la parte de
sempre complicado. Teño un lado solo, entón, nunca. Hostia, ¿a dónde vas? Mira, mira. Alba. Joder. ¡Vamos! ¡Vamos a defender! ¡Baixamos! ¡Vamos, Lara, vamos! ¡Adentro, Lara! ¡Vamos, defensa, chicas! Joder. Sí, é que non deixan pasar. ¡Tírate, tira! ¡Sigue, sigue! Ahí está, abaixo. Vamos, chicas, vamos, defensa. Cuidado, Antía. Sigue, tía, sigue. Vamos, Emma. Ahora, cando está coberta, pasades ya. Solo sabedes mirar para un lado. Cuidado. Mentre xoga con xente que non vai a entrenar, vai pasar seguido así. Deixamos coitar a Óscar. ¡Viva!
Carla, hostia, espabila, coño. Te vas a mirar para el balón. ¡Vamos rápido, vamos! ¡Vamos, chicas, vamos! Joder, ¿qué hostia que vamos a tapar huevos. ¡Vamos, Carla! ¡Estaba pisando! Estaba pisando, César. ¡César, estaba pisando! Árbitro, estaba pisando, ¿eh? Vamos, claro. Bien, Alba. Cuidado, cuidado, Antía, cierra. Bien, bien, Emma. ¡Vamos, chicas, vamos! ¡Vamos, Meaño! Habla. ¡Ahí estamos! ¡Corre, Antía! ¡Bien! Bien, Emma. César, ¿Qué difícil? por detrás. Son 2 minutos. No está una. Hola. ¡Sigue, sigue, sigue, sigue! Vamos, Sheila. Sheila. ¡Vamos, chicas! ¡Vamos, chicas, vamos! ¡Ay! Adentro, Aroa. Ya está. Bien. Marchar. ¡Vamos! Basta.
máis. Sí, estaba pisando, Veña, Aroa. Vamos. Vamos, Aroa, Vamos veña. aí, veña, Bien, va. bien, veña. Va, Aroa, Veña, va. ¡Vamos, chicas! ¡Adentro, Aroa! Aí, Bien, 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 Aroa, bien, veña. Así. Buenos días. Buenos días. Van con botella de agua. Vicky, Café, agua. Buenos días. Veña, va. Ataques. Pues en ataque, pues no, máis. Seguimos, seguimos, vamos rápido. para despertarme, si no tenía miedo Está parada. Eso da, tal. Va para lá. Vamos, Aroa, ahora sale, veña. Veña, campeona, va. Vaya, ala. Iba a entrar. Vamos, Aroa, veña. Bien, vamos, veña, Aroa. Quen lle collera? Sí, Silvia. Teno Silvia. Silvia está aí, No, no, mira, É está aí que chegou, escondida. escondeuse e non saludou, chegou. Eu Tamén escoitaba. faz festival de a festa, tamén onte, ti. Ai, mi madre. É que están aquí hoxe todos os ollos así, e os todos apetecidos. Bueno, é o que toca. Eh? Está con papá. Está con papá. Bueno, veo tamén. Este é con muleto, outro por Outro brazo. brazo embutido. Sí. Moi pacífico non debe ser. Mañana hai que venir. Dijeron que ayer rachaste la pana, ¿eh? Uno. Bailaron de maravilla, ¿verdad? Bailaron. ¿A qué bailaste? ¿A qué Tenéis. bailaron? Yo vi por ahí unos movimientos de hombros. Sí. Sí. De baile. Tuve que sacarlos prohibidos. Hay que comprar un camión de pino. Aroa esa. Aroa como empecé a ponerse No nerviosa. tengo nada más. Hasta ni Mariña. Bueno, Ayer aquí no se te vamos. Vamos a ir separados. xojaron millorante que hoxe. Sí, Más Bastante mellor. Non é cansada, se non facer o que se fai nos entrenamientos. Ni máis ni menos. Non sei, eu digo a de correr, sabes? No. É non facer o que teñen que facer. Que están baixando moi lento. Canciones, orquestra. El mandalles mover o balón por todo o campo e móvense entre tres. Sí. Non é o que fan nos entrenamientos. Se non fan o que fan nos entrenamientos, non poden xogar, non xogan ben. O lateral, se non fan adelanta moi pouco, xa non existe movimento.
No, é centrarse nunhas xogadoras e tirarle sempre as mismas. E non mirar pos lados. Pero o lógico é que os extremos que sempre teñen que subir tan pronto hacia arriba. Os extremos teñen que estar ali, os extremos están para reforzar, non Sempre están teñen que subir primeiro os para extremos Baixar primeiro. os extremos rematan, os extremos non se moven. Son os do centro as que moven. Si se moven entre tres, o resto non xoga. Os extremos son os que tiran, os rematadores. Non teñen que facer nada máis, esperar a que lle pasen a pelota. Para que se cerra a defensa Claro. e entrar aí. Dale para arriba. ¿No? Conseguir bajarle, sí. Como van, ponen ahí. Estamos aquí, non pasa nada. Es fea, creo, ¿no? Si, a ver. E a que hora tiña que estar Esteban en Pontevedra? Ah, bueno, en que tuvo suerte. As alevín son mulleres. Son mezcladas. Son alevín, vistos. Os rasoeiros que se impoñer o resultado do O rasoeiro é dos últimos en puñar sempre. Non, iso ten que ser o árbitro. É o árbitro. Que casualidade que son todos os que van pitar o Grove. Eu non sei como vai eso, Era pero o Grove. pero é sempre. O rasoeiro e o Xiria sempre son dos últimos en salir os resultados deles, sempre, non sei por qué. Non sei quen ten que puñelos ni nada, pero hasta o domingo á noite non aparece nada. Igual que son os últimos sempre en poñer as fechas. Os horarios, sempre. Teño que preguntar a Silvia se ese día non pode ser unha alternativa temos de que son pero que estean elas tamén. Tisolito por colito. Estes papis son os pesados, non? Que che fan vir sempre pa aquí. Estes papis que son os pesados que che fan vir sempre pa aquí. Onte, hoxe.
Hoxe se lle darás unha boa taza de chocolate, A quen? esa rapaza. A Antía. Hombre, Está unha pasta de callos, está unha pasta de callos. Me dillo que está con unha pasta fría, que a mí me gusta. gustanlle? Pero, sí, quero decir, os disfruta. Si, no, pasallaro, igual, non come a patana come, pero... E te preguntar, Silvia, si non supuesto que a Pontevedra non poderíamos ir ao cárcel, era o 7, teríamos outra fecha. Mira, o Porque contrario. lle preguntou Nina, non saben aínda, algunhas que se llevan de puente. Miramos a ver. Tal. Outro que será antes do Navidad, miramos a ver. Claro, a ver, de momento espera a ver o que di, pero polo que lle dixeron que algunhas que se iban de puente, Quen decía a que ver era se entrenadora? conseguían, A a ver se terceira. quedaban 8, 9, casi. Vale, pois mirades, organizar, habría que mirar... Creo que coincide así, xa, medio Nada, nada, comento yo, pero quero decir, ahora espera a ver o que tal. Porque, por exemplo, 20 un sábado, Non sei, eu non teño a cabeza. Ah, pero igual está aquí Gustavo este. se para en marcha, non sei que decidirán ahora. Ah, bueno, non sei, pregunto. Pero que se hacen van a... Non van a la Navidad. Creo que sí. Aí hora de pista, non teño que me saia co partido antes, tamén só, Solas non, solas. pero solas que polo menos que haxa. Non porque nos veñan a ver, fijo porque tamén consuman un pouco. A ver o que lle din agora a Mila. Pa semana veñen dous de meis alumnos. Nunca xogaron, pero igual veñen, proban e lles Teñen que gusta. empezar, teñen que empezar. A miña empezou mal vindo segundo ano, porque na escuela viña a Balbal. No, estás en baile, estás en... No, quiero ir a Balbal, quiero ir a Balbal. Ai, venga, a Balbal, xa soy de aquí, na zona. Hai días que era mellor non levantarse, No, pero cando verdad. van aos colegios deben levar uns folletiños para darlle aos rapaces. Cando van eles, eso ellos, a veces os leva Tiago, que se imprime os Óscar en a oficina, joder. Pois dime que de paso que os leva que os vi. Ah, eso pode ser. É importante eso, Eso pode ser. Para na mochila de aquí para lá. Eu ríame das compañeiras que os rapaces llevan ao fútbol e non solían dos campos de fútbol. E jajaja, eu sempre carallo, non podedes outra cousa. Agora botam a mí na cara, mira que se rían de nós. E ao pouco tempo, no mesmo día se nos chegou un mensaje do atletismo de Cambados. E dixía, ostras, o sea, acaban de facer unha prova de 25 de resistencia e chegou nos un mensaje do atletismo. Sí, pero xa a través da balar. aplicación. Claro. Pero que lle pida ao colegio que seguimos mande. igual, seguimos igual, eso. Só xogamos dúas. O de xogar en equipo non se leva, madre mía. Pensando, pensando. Bien, chicas, bien, eso, veña. Sí. Non teño ni idea. Conozco. Sei capaz dun crío, non, dunha rapaza, non, acho que non xogar o dun neno. É unha nena, creo. Creo que é unha Non sei, o sea. Bien, Emma. Primeira non, así non teño ni idea que se dice. Ni idea. É que xo vivo outro día, é que, sabe, facía o tal, pero non sei tampouco. Vamos, Aroa.
adentro, Aroa! Apoyamos. Sube rápido, Celso. Venga aí. Falta. Falta. Mima. Ora non a mesa! Oh, Vamos, Aroa! adentro, Aroa. Veña, Aroa! Porque lle vai cerrar o espacio a outro, jova. Que carajo vai? Hostia, muy bien. Arriba. Tirada, Aroa. Aroa! Ai, Bien, veña, vamos! É que elas non o pensan, tiran e non pensan tanto como as nosas. Aqueles entrenamentos, como ainda te con elas. Sí. Claro. Eso aprendes nos entrenamentos. Na casa. Todo para o centro, todo para o centro. Os demais non xocan. Vamos de cara. A la otra se estaba mirando. Vamos arriba, mira. A quen? Acabouse xa, home. Venga, a ver. Bien, Elena. Vamos de cara. Vamos, Sheila. Bueno. Defendeu dentro. ¡Y bien, Emma! ¡Carla, hombre! A ver. ¡Es imposible, macho! ¡Veña, Aroa! ¡Bien! ¡Joder! No, el puñetero gol te hace de pasar, jova.
É imposible. Mira que a 33 ven así de rebote. Corta ahí, mira. Un paso. Bien, Emma. Adentro, Aroa. Vamos, Aroa, veña que podes. Aí. Aí, ao montón. Aí. Vamos, Aroa. Mira acá. Míralo. Iria, Iria, Iria. Le estaba pisando. Espera que no hostia te pasa. A nadie. Yo me lo guiso y yo me lo como. Joder, Yo me lo guiso y yo me lo ¿A como. quién? ¿A quién? A nadie. A nadie. ¡Vamos, defensa, vamos! Vamos, entra, Aroa. Vaite acercando adentro, veña. Santiago. Veña, aí. ¡Bien! Bien, Emma. Eso se daño. Se vai parar o xogo, ten que salir para fora. Sí ou non? Si entro entre los dos. Eh? Si entro entre los dos. Cerrado, me cago en Dios, la madre. Me cago en Dios, hostia.
Veña, dalle. Non sei se lle dou... Fuerte, fuerte. Veña, Aroa, veña. No, é que para aquí non hai pase. Vamos, Aroa. La nena. Veña, nena. Bien, nena.
empezan a xogar para este lado. Xa verás agora. A ver. Teñen pa aquí, no, ao medio, que están todas. Xa, bastante fácil. A ver. Mira, mira. Viendo mala, Bien, Emma. Vamos, Antía, vamos, Santi, ahora. Vai que merda pasa? Claro, sempre o mismo, macho. ¡Vamos, chicas, vamos! É increíble. Vamos. Vamos, Antía. ¡Mira a Tania, mira a Tania! ¡Arre, carajo, mira a Tania! Tania, no, que Tania non é da pandilla. Non é da pandilla. Entre elas, nada máis, é que xogan entre elas. Non teñen outros pases entre elas, nada máis. Bueno, que empecen a vir os entrenos. Madre mía. ¡Mira allí! ¡Cómo que no está Tania! ¿Cómo? No. Vamos, Antía, vamos. Antía. Bota, Tía, bota. Cuidado. Mira. Mira. Tania, con. No, é que no. Vamos rápido, Anti, vamos rápido, Antía. Vale, Emma. ¡Mira a Tania, mira a Tania! ¡Mira a Tania! Pásale aquí. Ya, perdón. Mira a Tania, hombre. No. Tania está de adorno. Igual que Antía. Arriba. Ten a ganas de poñer no libro e decir a Antía que circule cando teña un hueco. É de que lle vale que circule, que non lle van a pasar. Non lle van a pasar. Pasan entre elas tres, e porque non teñen a Alba aí no medio. Buenos días. Estamos tan buenas caras.
Pero quen lle tiras? Eu xa non miro nada. Pa que? Bien, Antía. Vía Gilead de Mercado. Vamos, vamos. Imagínate, tengo que ir a ver xa. Ai, casi ama. Estando sudando. Si tiene, este año lo que Solo por amor, pues ya está. Dadas la mitad de la frente. Veía que no iba a ser Vou deste aquí, pasa un diante ao suelo. Deixemos aquí un... Vicky, que saquen foto. Venga, vai subir. Ah, claro, terá que estar. Ah, no está guada. Xa marcha. Sí, pero si vas Aquí estamos en casa. Hay algunas sí, ¿eh? As Algunas nosas, sí. nosas sí. así me gusta. Debía ser obligatorio ducharse. Sí. Eh? Di que as nosas